Ola, boas tardes, boas noites, bos días, depende da hora na que vos encontredes. Eu me atopo a unha hora indeterminada nun lugar indeterminado que non vou compartir, polo menos polo de agora, non porque sexa secreto, senón porque non é interesante. Esta é a miña primeira proba, experimentación, porque fai moito tempo que levo pensando en facer un podcast, pero penso que teño moito que facer e que non debería poñerme a iniciar un proxecto novo. Pero decidín que vou facer. Este é o primeiro capítulo, chámase Totum Revolutum, é un nome, é un latinismo, por se non fixechedes o bacharelato de humanidades. Os latinismos son normalmente sintagmas cun significado que se manteñen en castelán coa súa forma latina. As persoas normalmente teñen o mal hábito de usar mal os latinismos, pero eu, como son filóloga clásica, intento usalos ben. Pode ser que me equivoque en algunha ocasión, pero bueno, neste caso un totum revolutum é un revoltijo. Como cona se di un revoltijo en galego, sabedes? O típico paquete de chuminadas que te daban nos cumples dos colegas cando ías. Eu levaba a casa e, claro, non me deixaban comer a metade das cousas. Entón, ou comía no cumple que xa estaba colocado de azucre de comer o sándwich con nocilla, todas esas cousas que eu non podía comer na casa, ou xa nunca máis os comía. Pero bueno, esa merda. Chuminadas, revoltijo, pois un totum revolutum. Este podcast de que vai? Pois este podcast vai da cara B da vida. Da cara B, ás veces boa, ás veces mala. De todo o que non se ve da vida dunha persoa que se dedica ás artes, dunha artista, porque eso é o que son. Debería comezar polo comezo. O comezo dos comezos, o inicio, o principio, normalmente é a presentación. Na presentación dun novo proxecto, pois habería que presentar o proxecto e a persoa. Así que en algún momento terei que presentarme a min e estaba intentando presentar o podcast. De que vai ir o podcast? Pois non o sei. O podcast é un achegamento a min, o meu xeito de pensar como artista e como individua, que son dúas cousas inseparables, porque eu son porque penso, e son porque fago, e son porque reflexiono, e son creadora porque reflexiono, son creadora porque penso, e son creadora porque fago, está todo unido. O que eu escribo ten que ver co que vivo, e o que vivo ten que ver co que escribo. Entón, onde se separa a vida do artista. E eso nos vai levar a moitas cousas. Debates, non sei se unha soa pode facer un debate, pero bueno, eu teño unha capacidade infinita de liarme, enrollarme, así que sí podo facer un debate comigo mesma, seguro, se non teño aquí a meu axudante que sempre está dispoñible a botarme unha man no isto da doble personalidade. Así que non vos preocupades, haberá debate eu aquí sola, comigo mesma ou co meu axudante Bromio, haberá debate porque alguén se anime a facerme uns comentarios agresivos que eu teña que responder, despois de chorar un pouco no cuarto por sentirme unha impostora, ou haberá debate porque un día diga «Ei, X persoa guai», porque eu case todas as persoas que me rodean son xente guai, porque a que non é guai intento que non me rodee. Así que, ti, persoa guai que faz estas cousas que molan tanto nesta nosa comunidade, queres participar comigo neste podcast debatindo sobre hai que separar o artista da súa obra? Esta é unha conversa que tivemos onte na Jam da Casa de Arriba, espazo para publicidade. Non me pagan, pero bueno, eu voulles facer publicidade igual porque a Casa de Arriba é un espazo, un bar, un garito de Vigo cojonudo, que teñen unha programación maravillosa e agora acaban de volver as jam sessions de jazz os martes e as jams de blues os xoves. Entón, nada, ide, consumide cultura, consumide música, jazz e unhas birras. Non vos emborrachedes moito que despois vos para a policía, vos pon multas e logo nos queixamos. E que máis que estaba dicindo eu? Non o sei. Claro, sí, tiña que presentarme porque haberá xente que leva xa escoitando como uns 4 ou 5 minutos, serán 5 minutos 4 porque eu vou facer algún corte, non? Digo, eu estou aquí improvisando de corrido, que é unha das cousas que máis me gustan facer na vida, sempre digo. Cando teño a oportunidade de subirme a un escenario cun micro
e subirme aí a improvisar, eu digo, eu o que quero facer isto, joder. Eu o que quero que me paguen por coller un micro e improvisar diante da xente. E digo eu, e por que non probo? Por que non probo? A ver, que perdo? Bueno, igual perdo tempo, que non é que me sobre moito, porque a verdade eu teño moitas cousas, pero tempo non teño. Mira, teño libros, teño roupa, teño cousas para arranxar, teño redes de pesca, un montón. Teño mogollón de cousas, teño cousas para limpar, teño unha colección de caixiñas dentro de caixas, dentro de caixas, dentro de caixas, diferentes tipos de regletas, micros. Teño de todo, pero tempo non teño. Entón, bueno, isto é un experimento e se non sai ben, pois non sai ben, perdín tempo, pero bueno, tamén é o que vos podo ofrecer, non? Porque moito máis non vos podo ofrecer. O meu tempo, as miñas vísceras, a miña creatividade, as miñas barrenadas, desvaríos mentais, iso é o que vos podo ofrecer ao meu querido público. Isto digo así, imaxinándome, teño aquí 6 ollos que me miran, e non son persoas, son uns ollos de por spam, e me miran aí, están enriba do meu armario porque estou sentada na cama, xa, vos dixen onde estou sentada na cama, e quen non soña con facer un traballo, algo que se poida monetizar e que te paguen, que te guste sentada na cama co teu gato, o meu axudante especial e bromio, que é o meu compañeiro máis leal, o que amo e adoro, está aquí conmigo. E os meus ollos que me miran e digo, meu querido público, e me imagino un teatro enorme, cheo de xente que aplaude, e non era eu a que saiu ao escenario, claro, porque non sei se iso vai pasar, pero bueno, alguna cousa pasará. Igual hai unha caterva de colgados que lles interesa escoitar barrenar a unha persoa durante X minutos, non moito máis porque vou ter que deixar a presentación para outro momento, pero continuarei, teño que facer algo, non? Aquí, por exemplo, eu paro, vou a yoga, teño que ir a yoga porque escribíme na miña xenda que vai a yoga que te sinta moi ben. Joder, facede yoga, facede un deporte ou tede moitos orgasmos, pero facede algo que vos sinte ben. E facedeo, pois se non podedes todos os días porque non vos dá tempo, porque a vida é moi jodida, facedeo moitas veces, varias veces, non só unha vez a semana. E o meu propósito agora é ir máis dunha vez a semana a yoga. Entón, ou vou hoxe, ou xa non podo ir máis dunha vez a semana, porque mañá é xoves e festivo. Hoxe é mércores. Mañá é 19 de marzo, vale? 2026, se non me equivoco. E o seguinte venres, se non podo, entón, teño que ir agora, así que vos teño que deixar. Probablemente logo faga unha musiquiña de edición, algunha movida así que aprenda con a axuda das novas tecnoloxías, porque mira, para algo me sirven. E logo continuarei e entón sí digo quen son, porque levo 10 minutos e non dixen quen son. Pero bueno, algo saberedes de min, senón como carallo chegades a escoitar este podcast de loca, colgada, barrenante. Spoiler, no grabé lo que quedaba del capítulo, pero bueno, continuará. Esto era el capítulo piloto 00 del podcast Totum Revolutum por Constance Surlet. Esto mejorará, esto es solo el principio. Nos vemos en el capítulo 1. Quiero agradecer a Familia Fracas por hacer una música tan divertida y dejarme usar su tema de apertura de su disco Problemas del primer Mon, Introblemes, para la intro de este podcast.